outside, taking a drag, cigarette in hand, and enough seen the man. Get well soon, I would if I could, but these demons eat away till I'm gone for good. Bueno, antes que nada, enhoraboa, penso que conseguistedes unha boa posición, non? Que me podes comentar da regata de hoxe? Sí, a regata moi dura, aí con Mugardos. Como o primer longo é o repartir un pouco por detrás deles, pero bueno, o segundo é o cuarto, chegamos con eles, vimos que no cuarto longo que chegamos duro e damos ya hasta bueno. Creo que foron os segundos, pero bueno, estamos en la lei. Crees que os vades poder coller ao longo da temporada? Bueno, pues aí Mugardos está tamén forte, nós somos un equipo xoven, nós vamos pasando a pasillo, pouco a pouco. From the start, didn't want to be apart, always looking forward to. Que diferencia dirías que houve coa regata da semana pasada? Bueno, estuvemos un poquinho máis centrados que a semana pasada, sacamos un equipo un poquinho máis fuerte, con uns poquinhos máis de vatios e aparte con máis experiencia. Aínda que esta non era unha regata para nós porque facía moito vento e non estamos acostumbrados a remar con este mar, pero bueno, ao final foi unha boa regata para nós e como diste moi contentos por estar na tanda boa outra vez. Comentábame José cando falei con esta semana que os vos obxectivos seguía ser ese segundo puesto que conseguichedes en regatas de pretemporada. Crees que está un poquinho máis longe do que pensabades? A ver, realmente non é o noso objetivo o segundo puesto. O noso objetivo é sendo conscientes de que somos un equipo novo, con xente moi noviña tamén, con moitos xovenes de primeiro ano. O noso objetivo creo que é quedar xa entre os 4 primeiros para nós é todo un logro, a verdad. É máis con xente de toda a casa. Podemos pretender a estar á altura de Mera ou Mugardos, que iso sabemos que ten xente moi fuerte, fichaxes novos que fixeron esta semana, non creo que seamos capaces de estar con eles, pero bueno, intentaremos dar toda a guerra que poidamos. Enhoraboa de novo por esa segunda vitória consecutiva e por manter ese mallot. Como dirías que foi a regata de hoxe? Bueno, pois a regata de hoxe contábamos xa co factor de remar na casa, contábamos con facelo ben, e bueno, e así foi según un poquinho planeado. Intentamos remar a favor o mellor posible nos largos de vir, remar moi largo e firmes, mantendo moito tempo a parada na auga e intentar sacar segundos así. Sempre moi humildes e ver o traballo que se fai no mar día a día, todos os compañeros. Parece que despois de 2 anos con complicaciones para organizar unha regata este ano saiu casi todo ben, non? Isto quizás dirías que vos deu tamén un poquinho máis de seguridade? Sí, a ver, o club está intentando, foi un salto desde o primer ano que empezou Mera hasta agora, está crecendo moi rápido, está facendo o mellor posible para facer mellores regatas, cos campos igual, cada día intentar facelo mellor, e isto nos fixo ir mellor. E como ves os vosos rivais? Crees que tanto Mugardos como Muros os poden chegar a coller se vos quedades un pouco dormidos? Eu creo que todos temos que traballar, eles tenen que traballar tamén, nós temos que traballar, temos que saber manter a ventaxa que temos. Daqui ao final de verá pode pasar moitas cousas, pero a nosa intención é ir pasiño a pasiño, loitando todas as semanas. Bueno, intentar seguir sendo líderes, claro.